Benvidas a un novo directo de Balea Vermella. Mergulladevos connosco no coñecemento científico. Hoxe falamos de ciencia na literatura. Comezamos. Decidimos traervos, coa súa inestimable colaboración, a unha convidada moi especial que é Estíbaliz Espinosa. Estíbaliz é escritora e cantante lírica, premio Esquío con PAN, premio Díaz Xácome de Novos Creadores en 2001 con Orama, premio Español Maior 2001 por Número, 15º premio a Fundación Pen Clube de 2017 con As neuronas irmás. Non sei se me dixo algo, Estíbaliz. De libros hai algunhas cousas máis, pero así está ben. Bueno, sí quero puntualizar que o premio Díaz Xácome, por exemplo, foi a un fragmento que logo incluín en Orama, os poemas da Vela Dormente. E o Espiral Maior si foi por Número E, pero si hai algunha cousa máis, pero así está ben. Vale, pois nada, se te parece comezamos xa porque con todo isto xa son case as 9:05, entón para non pasarnos un pouco e non quitarche demasiado tempo. Non, eu encantada, agora xa estou e xa podo estar o que queirades, así que tampouco non hai problema, só faltaba, non? Despois de tanto de tanto ter que esperar por min e polos dispositivos que teño aquí, o móvil, un portátil vello, que por fin, nada. Bueno, o bo fais esperar sempre. Comenta aquí Bea que supoño que a raíz da presentación que fixo Iria, que en algunhas casas tamén temos a sorte de lela todos os meses nos Ceos Galegos, que é o calendario, que é certo, que os versos estos de Estíbaliz, que para quen non o saiba, no calendario Ceos Galegos, que edita Dosi Veiga, pois hai versos de Estíbaliz este ano. Non sei se xa participarades en edicións anteriores disto. Non, isto foi unha cousa que... É a primeira vez. Non, eu asaltei directamente a Dosi Veiga. Vale. Asaltei, no? Coa proposta, porque, a ver, os protagonistas dos Ceos Galegos son os Ceos Galegos e as astrofotografías que cada ano se elixen, ademais, mediante un concurso que agora creo que xa está aberta a candidatura ou estaban estes días con iso. Todos os anos se elixen as 12 fotografías, bueno, 14 con contraportada e portada. Eu directamente como que sempre quixen escribir para astrofotos, non? Acompañar a astrofotografía con algo lírico sen invadila, e sen meterme demasiado na propia fotografía, porque creo que é a protagonista, non? Pois eu petei na porta e dixen, que che parece? Que che parecería escribise uns versos pequenos e tal? Sí, se son curtiños. Vale. Entón, así foi. Pois nada, iso para que non o coñeza. Como aínda estamos en maio, se alguén non ten o calendario, non sei se aínda queda, non sei se aínda hai tirada, pero iso, poñendo Ceos Galegos, despois lanzo aí a ligazón polo chat, pero que é sensacional ese proxecto. E os versos estes de Estíbaliz pois son moi estimulantes. É un saúdo para Dosi, si nos ven en calquera das nosas... Sí. E Jorge Mira, que tamén está no calendario este ano, Jorge Mira, tamén exacto. Outros textos abaixo. Sí. Vale, pois entón comezamos así un pouco co que viñamos falar hoxe, que é sobre a relación entre ciencia e literatura. E cando falamos de ciencia, na literatura sempre pensamos un pouco, ou vennos así á cabeza, a ciencia ficción, digamos. Pero no teu caso, Estíbaliz, introduces a ciencia dende a poesía. Xa citou Iria así algúns dos títulos das túas obras e unha parte importante da túa obra ten estas referencias científicas que van incluso pois no mesmo título. Poderías falarnos un pouco dese papel, do papel que xoga a ciencia na túa obra?
Por que tes ti esa necesidade, digamos, de utilizar o coñecemento científico dentro da túa obra? Pois, eu tiña unhas notas aquí feitas, fixen os deberes, e ia moi lervos ben. aí. Encántame ese caderno. Fantástico. Sí. Pero, bueno, a ver, vou empezar así, de maneira moi rosaliana, xa que estamos así nas letras galegas, non? Já teño aí ao lado, que isto ademais foi un agasallo dunha impresora en 3D que me fixeron nun instituto en Zalaeta, que fun dar un obradoiro unha vez e regálanme, cada vez que vou, regálanme algo impreso en 3D, regálaronme a Rosalía, entre outras cousas. Xa que estamos, Rosalía dicía, bueno, en Cantares Gallegos, comezaba, non? A voz poética, nasín cando as plantas nasen, non? E eu podo dicir que nasín canda unha praza do libro, en riba dunha pulpeira con tinta de polvo, e canda o planetario da Coruña, que aínda non estaba feito, non? Cando eu nacín, pero sí que foi importante. Entón, de alguna maneira, para min nunca foi distinguible a ciencia da literatura. E isto ás veces custame explicalo, porque eu pensaba que era algo obvio, pero vexo que non é tan obvio. Eu, por exemplo, de nena, vía pois, a serie Cosmos mítica, non? De Carl Sagan, que era dos anos 80, vía con meu irmán, e meu irmán era maior. Entón, para min Carl Sagan aparecía camiñando por eses cantís, non? No primeiro episodio, falando de o cosmos é todo o que é, o que foi, é e será. Botaba así, sopraba así un mexacán que saía voando e xa estaba de súpeto nunha nave espacial e empezaba a contarnos cousas ou da Biblioteca de Alexandría ou de, bueno, da nosa propia galaxia, etc. E para min estaba aí ao lado en Dexo, sí, aí temos a imaxe de Carl Sagan, para min estaba na Marola, que aí en Dexo, onde eu ia de nena, e para min eso era poesía o que estaba vendo, non? Que estaba escoitando por boca de Carl Sagan. Xa era poético que me dixese, que me estivese falando de algo que era tan sobrecolledor e tan... non hai un verbo para iso, non? Tan breathtaking, din, non? Algo que che quita o alento. Como a vastedade do universo, non? Malia que eu igual con 6 anos ou 7 que o vía, pois non era moi consciente aínda, pero xa, para min iso era lírico, non? Entón a ciencia, eu digamos que sempre a vin como parte da literatura, non? De alguna maneira que non sei explicar, eu sempre escribín sobre ela sen decatarme. Foi outra xente a que me falou, a que me dixo, pois, Estíbaliz, contasnos, non sei, das matemáticas, iso de número E, a que ven? Ou falas moito do universo, ou falas moito de, non sei, do número pi, ou... E eu non me decataba diso, non? Porque víao como algo natural. De alguna maneira, eu sempre incorporei as ciencias e as letras porque no famoso bacharelato no que tes que escoller ciencias ou letras, pois eu fixen ciencias puras e logo pois estudei unha carreira de ciencias sociais na que tamén estudamos ciencia, metodoloxía da ciencia e o que pasa que non traballamos con, pois non se traballa con átomos ou con non sei, ou con animais, non? Como noutras carreiras máis de ciencias, pero sí traballamos a metodoloxía científica e despois humanidades, non? Filoloxía, lingüística, que realmente a min me atraeu a filoloxía pola semántica e a lingüística bueno, interesábame moito onde estaba almacenada no cerebro a linguaxe, non? E sempre o vin así, sempre o vin como un pack xunto, non o vin indistinguible. Entón, o papel da ciencia no que escribo, eu supoño que foi algo que nunca me propuxen escribir sobre iso.
senón que foi saindo. E agora vexo que é interesante, que moita xente mo fai ver, entón, si xa o fago dun xeito máis consciente, pero tardei moitos anos en decatarme diso. Porque hai, digamos, como unha eiva deses contidos, non? Que se relacione a ciencia implícitamente dentro da literatura, das obras literarias. Sí, eu decátome, por exemplo, cando leo ciencia ficción, e non está considerada como unha obra literaria, non? Cando ves os canons literarios, agora sí, empeza a verse un pouco máis, non, a ciencia ficción, pero durante moito tempo, grandísimos escritores como Stanislav Lem, como Ursula K. Le Guin, como, non sei, Arthur C. Clarke, como Isaac Asimov, escritores que teñen calidade literaria, non eran considerados dentro do canon literario, non? Parece que por un lado vai o canon literario como se houvese unha literatura pura aparte e por outro lado esa cousa que é a ciencia ficción, non? Como no caso dos cómics, por exemplo, a min, non sei, regaláranme isto cando tiña 20 e pico anos, mozo que tiña, Moebius, o Star Watcher, e a mí parecíame flipante, isto pareceme super lírico, e ninguén, non sei, hai unha división extraña, non? Que é académica, que é útil, porque dividir, bueno, categorizar e compartimentalizar é unha cuestión, bueno, que axuda, non, a analizar mellor, analizar de feito e partir, non? Partillar cousas, bueno, partir cousas, non partillalas, partilas. Para chegar a elas mellor, pero despois creo que hai que facer unha síntese tamén, non? A análise e tamén a síntese que nos permite ver, como din no ámbito anglosaxón, o big picture, non? A perspectiva, o panorama, o todo, non? Entón, si noto que hai unha eiva, si. Na divulgación, por exemplo, agora na divulgación científica tamén. Creo que hai moitas grandes obras de divulgación de ciencia que non son consideradas dentro do canon, non? A mí pasoume con Cosmos, precisamente, con Cosmos de Carl Sagan, que levo ofrecendo para traducir a galego, gustaría metelo a galego como se traduce Ulises de Joyce, que se considera un clásico. Creo que Cosmos tamén o é. A Orixe das especies sé que está traducida, a de Charles Darwin. Hai grandes clásicos que xa están traducidos. Está traducida Rachel Carson, por exemplo, que é unha bióloga mariña fantástica, non? Que ten unha obra estupenda. Ten unha primavera silenciosa, ten outra obra en 4 ventos, me parece, publicada tamén, O sentido do asombro. Pero vai un pouco como a rebufo, non? Como se non fose unha literatura... Como serie de todo, non? Que como que a ciencia ficción, por exemplo, é como este cousa como de xénero, non? Igual que a novela negra ou igual que o cómic, que decías ti. Sí, pero a novela negra parece que está máis considerada, non? Agora creo que a ciencia ficción está empezando a considerarse un pouco máis, pero durante moitos anos foi algo pulp, non? Era como algo considerado, pois, de baratillo, non? Como se non tivese entidade. En realidade, o xénero non ten nada que ver coa calidade literaria, non? Podes facer novela romántica de moita calidade e novela romántica de folletín, ou novela, non? Ou novela de ciencia ficción boa, ou novela de ciencia ficción de xa retirar, digamos, non? Sí, é que de feito así é, penso, que hai moita calidade literaria independentemente do xénero e do formato no que estea publicada, non? Pero, por desgraza, creo que se tende moito a pensar algo que dicía un comunicador, Marshall McLuhan, que dicía o medio é a mensaxe, non? É algo que lles contaba moitos meus alumnos machacaos moito con Marshall McLuhan. Pero sí é certo que a maneira de presentar as cousas, o medio polo que chegan as cousas, comunica, non? E é parte da mensaxe. Entón, en moitos casos, o feito de que a ciencia ficción se publicase ás veces en selos editoriais menores, independentes, pouco, pois fixo que se considerase literatura menor
cando non o era, non? Creo que ten moito que ver o formato como nos chegan as cousas, non? Sí, dende logo. O que dicías das dúas culturas, da diferenza que hai sempre entre ciencias e letras, que como que nos impoñen, non? Dende a idade máis cativa, que hai unha diferenza xa nos estudos, que hai unhas persoas que valemos para as ciencias, hai outras persoas que valemos para as letras ou para as humanidades, entón, hai esa loita dende os dous ámbitos, digamos, dende as humanidades e as letras e tamén dende a ciencia, sobre todo divulgadores e divulgadoras científicas de moito renome que intentan que haxa menor distinción entre ciencias e letras ou dicir que son a mesma cultura, é dicir, que todo é cultura. A ciencia é cultura, as humanidades son cultura, a literatura é cultura. Suscribo totalmente. Non, digo que ti tamén, digamos, que és unha activista potente disto, porque moitas veces nas redes sociais sempre podemos ler algo de defensa de que as ciencias como a física, a química, as matemáticas son ciencias igual que as ciencias sociais, as humanidades, as letras, e que se complementan, digamos. Sí, tiña un chío de Twitter, non, que sempre repito por estas datas, que felicidade das letras e das ciencias e das químicas e das, non sei que dicía, das ecuacións galegas, non, e de todo o que conleva a cultura. Sí, é que vexo que ás veces hai un pouco de tontería, non? Hai un pouco de parvada co tema de sí, eu son de letras, eu son de ciencias. Parece que, bueno, unha persoa non sabe facer unha suma, non, é que eu son de letras. Unha persoa non sabe quen é, non sei, Quevedo ou non sei, ou María Mariño, non, é que son de ciencias. Xa vello, non? Xa vello o retrouso este de que as letras e as ciencias realmente forman parte dunha mesma cultura, pero ainda non acaba de callar ben. Hai unha conferencia, non, a de Snow, Charles Percy Snow, que era un físico, que tamén era escritor de ciencia ficción, que precisamente se chama así, as dúas culturas, que un pouco así un dos primeiros, non, que empezou a verbalizar iso. Pero é verdade que aínda custa moito, e eu fago unha crítica dende aquí, porque creo que a ver, polo lado da literatura falo, non? Da arte en xeral, hai unha curiosidade cara as ciencias, pero ás veces quedase un pouco na superficie. Ás veces de terminoloxía molona, non? Ou de cousas que molan, tipo a materia escura, non sei que, pero que non vai moito máis alá, non? Que non profundizan moito máis. E tampouco é iso. Tampouco é coller a terminoloxía molona da oceanografía ou da física cuántica ou da astrofísica. Non é iso. De feito, coller a terminoloxía ás veces incluso pode ser contraproducente, porque hai pseudociencias que collen moita terminoloxía científica para justificar as súas estafas. No magufeo, se empezas a falar de cuántica e de materia escura así, sin xeito. Sí, é que outro día estaba, non sei, a mercar un champú e vin champú epigenético, digo, que é isto, tío? Claro, empezas xa a... Eso pon algúns produtos de cosmética, modifica teu ADN, que como, no. Como? O sea, o ARN mensaxeiro, como, que fai o epigenético? Mutilación de ARN, que fai? Entón, non sei, son cousas que claro, son para molar, para quedarse guapeña, claro. Co consumidor ou a consumidora, pero no fondo non va máis alá. Entón, eu tamén fuxo un pouco de que a literatura ou a arte se queden nesa superficie. O que fai falla é realmente comprender termos científicos básicos, que son de cultura básica, non sei, creo que era Snow, non sei se poñía este exemplo, pero a segunda lei da termodinámica é básica, non? As leis da termodinámica e da enerxía
no mundo no que vivimos son elementais. Non saber iso é como non saber pois quen escribiu Romeo e Xulieta. Quero dicir que tanta cultura é unha... Hola, está entrando aquí meu fillo pequeno. Tanta cultura é unha como a outra, non? Hola, fillo. Hola, fillo de Estíbaliz, desde aquí. Non, é un pouco tímido, pero anda por aí atrás. Pulula, facendo cousas a gata. Hola. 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 Bueno, pois eso que... Pequeniño, que guai. Ah? Digo que un baleiro pequeniño. Un? Un baleiro. Sí, un baleiro pequeniño, sí. Sí, sí. Ah, sí, encantan as baleas, sí. Pois, eso, que tanta cultura é unha como a outra, pero que hai que profundizar e non quedarse na superficie. Tamén, polo lado da ciencia, tamén critico o feito de que moitas veces se desprecie ou se vexa como pouco científico algunhas ramas, non sei, por exemplo, das humanidades, as chamadas humanidades, non? Que se consideran, non sei, nas ciencias sociais son moi criticadas, non? E, de feito, hai tamén unha bella disquisición dende, non sei, a impostura de Socal, non? Hai, bueno, xa de hai anos. Bueno, falando que con críticas ás veces acertadas, non digo que non, de que hai moita superchería e moita palabrería, non? Nas ciencias sociais, pero, no entanto, creo que son unha maneira de achegarse tamén ou de darlle certa, matizar de alguna maneira o método científico que tampouco é tan perfecto como ás veces se vende, non? Como ás veces se pretendería, non é tan obxectivo, desgraciadamente hai moitas cuestións contextuais e sociais que influen, non? Na ciencia, desgraciadamente ou afortunadamente, non me vou meter a calificar. Pero, bueno, que un achegamento profundo entre as dúas creo que é fundamental para vivirmos nun mundo no que entendamos o que pode ser unha pandemia de coronavirus que mañá pode ser calquera outra cousa, para que non existan e non proliferen as pseudociencias, non? E xa non falo do horóscopo, que iso ata certo punto é tenro, non? Senón cousas... Sí, é tenro, non? É como inofensivo, non? É como... Que iso é como inofensivo, non? É como... Sí, bueno, a ver, que che pregunten que signo eres, bueno, dinosaurio, non? Como din o chiste, non? Iso non existe, bueno, como todos os demais. Pero, bueno, eso non é tan grave, pero sí é moi grave o movimento antivacinas, que de súpeto pois, xurdan cousas como os terraplanistas, quero dicir, eso xa me parecen cousas moito máis graves, non? Ou non sei, xente que vende pois tratamentos para o cancro que son absolutas barbaridades, que xogan coa vida das persoas. Iso xa me parece moito máis grave, non? Entón, unha cultura científica creo que está para tamén evitar todo iso, non? Para realmente sementar o pensamento crítico, non? E o escepticismo, o san escepticismo que nos fai, bueno, dubidar de certas cousas e dubidar de todo, de alguma maneira, pero non caer, non, en certas cousas que se basean na desinformación e na ignorancia ou bueno, ás veces nas ganas de creer que temos tamén, non todo é ignorancia, ás veces é a desesperación, non? Sí, sí. Ben, eu quería vos ensinar tamén algunha portada dos libros de Estíbaliz, porque pareceme que esa unión entre ciencia e poesía empeza xa como dende o título, non? Parecía moi chulo. A ver se me deixa isto sin... Hola, Senín, benvido. Hola. Me saúda por aí polo chat. Védelo, verdade? Sí. Sí, sí. Vale. Pois chamame moita atención, bueno, Orama, ¿no? Que decías que era un fragmento deste libro que... Sí, o que mencionabas, Pan. Pan,
Ui, perdón, isto é meu. Raspe mesencefálico. Isto non era... Queda ben como portada tamén. No, como portada, o raspe mesencefálico... Non se eu pode deslizar completamente. tanto, Iria, porque isto é como os móviles, tens que ter Sí, cuidado. é verdade. Pero chamame moita atención porque incluso xa dentro das propias portadas está moi presente, non? Esta idea do coñecemento científico. Sí, sí, a min non sei, sempre, creo que sempre o levei comigo de alguna maneira. É verdade que, a ver, eu digo, por exemplo, unha das frases que teño, creo que no Twitter, a poesía é ciencia, a ciencia é poesía. A ver, iso non é certo, claro que non. Non, un poema non é ciencia. Pero de alguna maneira sí que é certo que sempre me pareceu que existía un enorme lirismo nos conceptos científicos. E, por outro lado, é indubidable que a ciencia traballa con metáforas, como traballa a linguaxe humana está construída, estamos construídos a base de pensamento lingüístico, nos guste ou non, ademais das matemáticas, como a linguaxe universal, coas que poderemos entendernos igual, non? Como a linguaxe esa universal que dicía Galileo ou que aparecía na película Contact, non? Para, bueno, pues para comunicarse con posibles intelixencias que vexo moi difícil polo de agora, ainda que non dubido que é posible que existan, dende logo vida así, pero intelixencia comunicable é moi complicado. Pero, bueno, aparte diso, o noso pensamento e a nosa maneira de comunicarnos é lingüística e é a través de metáforas e sinestesias, xogos de palabras, e a ciencia tamén. Non sei, dende a Vía Láctea, sempre comezo falando... Fixeron unha pregunta unha vez nun obradoiro que me deixou así moi... Unha rapaza de 11 anos que me di, pero vamos a ver, a poesía... Que ten que ver coa astronomía? Dixo, non? Tacha de razón, meu. Claro, esa é a pregunta. Moi boa pregunta. Para empezar, facerse preguntas xa é científico e lírico tamén, non? Pero, por outro lado, a propia Vía Láctea, eso xa é unha metáfora, non? A maneira que temos de chamarlle a nosa galaxia, a palabra galaxia, xa é metafórica, non? Pero xa non só iso, non sei, o gato de Schrödinger, iso é unha enorme metáfora, non, para falar, para, bueno, burlarse ou, de alguna maneira, criticar a indeterminación da física cuántica. Ou o tecido espazo-tempo, non? Falamos dun tecido espazo-tempo para comprender a relatividade, non? Conceptos como a gravidade, falase dese tecido. Entón, é metafórico. Ao final, temos que botar man de metáforas para comprender conceptos matemáticos ou físicos ou mesmo biolóxicos que senón son complicados. E a literatura traballa con iso tamén. O noso pensamento, tanto literario como científico, está feito a base de linguaxe. Entón, xa digo, para mí sempre foi algo que vía normal. Pero é certo, bueno, falando das portadas, que sí, os títulos moitas veces xogan con iso, non? Ou cos xogos de palabras, non? De feito, o primeiro libro que publiquei chamábase Pan, bueno, o subtítulo era Libro de ler e desler, pero o segundo era Orama, que é un sufixo grego para a vista, non? Pola idea de perspectiva, pero tamén por facer un xogo de palabras co primeiro, Pan, Orama. Panorama. Claro. Nunca mo dixo ninguén, dixen, bueno, foi fracasado, non? Pero, bueno... Queda aí para os aquí, para que quede. Os futuros... Iso é porque John Amill non se enterou de que existía iso, senón... Mira, fíxame gracia porque Bea estaba me lendo a mente. Estaba pensando isto, iso recordame que decía outro día Xavier Cid no directo pasado, como empregar metáforas como da cor para intentar comunicar conceptos moi complexos que creo que se refería ás partículas subatómicas, non? Sí, se referían á cromatografía, non sei como dixo, algo así como cromatografía de partículas ou algo así. Claro, cando en realidad as partículas nin teñen cor nin é algo que se pode aplicar directamente, non? Ou o do sabor tamén. Sí, os quarks, tamén. o sabor, falan do sabor, sí, o up, down, o encanto, sí. Nos quarks, Cromodinámica, partículas. digo Gonzo, gracias, Gonzo, perdón. Cromodinámica. Cromodinámica. Sí, claro, temos que botar man de cousas
que sirvan como metáfora, non? E que ao final é relacionar unha cousa coa outra para poder comprendela mellor. E iso na ciencia acontece constantemente, por se non podemos comunicala, non? Bueno, quería... precisamente a seguinte pregunta iba un pouco por aquí, ¿no? Porque dá a impresión como de que ás veces temos a sensación de que a ciencia consiste en desvelar cousas, ¿no? Como en desvelar os misterios, a poesía o que fai é como aumentar o misterio, ¿no? Ou falar sobre o misterio, ¿no? A metáfora, ¿no? Como escurecer, digamos, conceptos, ¿no? De alguna maneira. A unir estes dous polos, ¿no? Do que parece unha dicotomía insalvable case na nosa cultura, como te sitúas ti nesta cuestión? No do misterio, non? Pois había... Comenzastes cun texto de... celeste, ¿no? Que tamén Como? O de a ruptura do dosel celeste, ¿no? Que decía algún autor tamén con respecto de... Que bonito. A ruptura do dosel celeste. Como ruptura con mítico, ¿no? Con dar explicacións que xa non son míticas e, polo tanto, romper esa capa como do infranqueable, ¿no? Como ese debuxo que é moi famoso dun home reptando que lle dá a volta ao cosmos, onde está? Sí. En un libro do século XVIII, agora non lembro o título, bueno, é unha imaxe moi coñecida. Hai un texto de Feynman, de Richard Feynman, que, bueno, eu digo Feynman sempre, non sei se Feynman ou Feynman, non sei como diría él. Probablemente me daría unha torta, porque era bastante... creo que era bastante cómico, tipo. Un texto de Richard Feynman que se chama Oda a unha flor, que traducira hai uns anos para o blog. En ese texto, el critica precisamente iso, non? El fala de que ten un amigo que lle di que está moi ben, que saiba todo iso e que aprenda todo iso, e coñecemento científico, non sei que, pero que estalle quitando maxia e poesía ao mundo. Por exemplo, a unha flor. Entón, el di que eso non é... El argumenta bastante ben, moi ben, claro, que non lle está quitando ningún misterio ao asombro por unha flor, non? De feito, non é menos sensible un científico, un botánico, por poñer un exemplo, non? Que sabe como funciona unha flor, que un poeta que escribe as flores, para nada. El remataba, ese texto que eu traducira, remataba con algo así como que non vexo que iso lle quite ningún tipo de asombro, nin beleza ás flores, non vexo que reste, só vexo que suma. Coñecer científicamente, saber científicamente, pois, non sei, que as flores teñen cores para os insectos, as polinizaren ou etcétera, non lle quita ningún tipo de sensibilidade nin de poesía a unha flor. Súmalle. Ten outro texto parecido no que fala tamén de Xúpiter e de algo así que bueno, do planeta, non? E que di o mesmo, ven a dicir o mesmo. E eu creo que unha persoa que pense que a poesía ou a ciencia lle quita poesía ao mundo ou lle quita misterio, creo que nin entendeu a poesía nin entendeu o misterio. Porque, diría eu, engadiría. Nin a ciencia, é que a ciencia é precisamente desentrañar misterio, quero dicir, é a fascinación absoluta polo descubrimento, non? E polo chegar máis aló. Entón, romper ese dosel celeste é unha parte importante do poema humano, non? Do poema sapiens que estamos construindo entre todos ao longo dos séculos. Non está rompendo o dosel celeste, estás ampliando moitísimo, ademais de que maneira, non? Non sei, creo que non se entende ben o que a ciencia persigue. Eu creo que se ve a ciencia moitas veces se metaforiza como algo cuadriculado, non? A idea do cuadriculado, do perfecto, do que, non sei, do obxectivo, do que é así, pensando que non ten emoción, ou que non ten sentimento, ou que non ten metáfora, ou que non ten cores, ou que non ten... É todo o contrario, non?
Por iso hai descoñecemento científico e por iso ten que haber cultura científica, porque a xente non ten unha idea, non temos, non falo da xente sen incluirme, non temos unha idea clara do que é a ciencia. Para mí a ciencia está máis cerca do detectivesco, se queres. Do desvelar o misterio, pero nese sentido, ¿no? Para aumentar o coñecemento e tamén como o misterio tamén é ese camiño, ¿no? Cara a descubrilo. O sea, que sentido E o ten a novela prazer, de detective se non das, ¿no? Se non descubres o misterio. claro, e o prazer de descubrilo. Creo que hai un prazer enorme en coñecer algo e entender por que sucede. Igual que hai un prazer enorme en ler, pois non sei, pois un soneto de, non sei, de Borges ou de Shakespeare, hai un prazer enorme en entender como funcionan certas cousas ou simplemente en saber que facemos aquí, non? Bueno, eso nunca o saberemos. Ese prazer creo que non está Estamos bastante incluído. lonxe. Sí, está bastante lonxe, pero sí hai un prazer en desentrañar certas maquinarias, non, da natureza e dos animais. E, de feito, é que son impensables moitos movementos sociais que estamos vendo agora, dende o feminismo, o ecoloxismo, sen o pensamento científico. Bueno, nada do que estamos dicindo agora é pensable sen o pensamento científico. Ten que ver, ademais, dende o principio da historia do pensamento coa poesía, non? Igual que Pitágoras falaba da música e das matemáticas, pois hai grandes poetas da antigüidade que mesturaban esas dúas cousas. De feito, hai unha musa, non? A musa Urania, que está no medio de musas de artes e a musa de astronomía, non? Nunca existiu esa división. E o misterio, precisamente, está en saber darlle tamén outras novas palabras e outras novas metáforas, non? A poesía ten moito traballo coa ciencia a partir de agora. Bueno, sempre o tivo, pero creo que estamos nunha época científicamente en efervesciencia, como diría Manuel Vicente, o amigo, efervescente, non? De descoberta científica e de verdadeiro interese, e a poesía creo que ten moito traballo nese sentido. Sí, sí. Mira, aquí Gonzalo está comentando outra metáfora científica que eu, a verdade, que descoñecía por completo e que me parece moi curiosa. Ui, está dando aí un piropo a Javi tamén, que Javi é moi corriño, sabemos todos. E Gonzalo non é nada pesado, o sea que... Pero era isto que quería poñer. Chamarlle electricidade tamén é arbitrario, ven de ámbar en grego. Sí, Electra, sí, sí. Parece Sí, alucinante. Claro, e sí. realmente sí que recorda, ¿no? Esa cor das primitivas bombillas incandescentes, ¿no? Que realmente é unha cor ambarina. Non sei se ven de aí, pero a min como que Non, é porque, creo que porque o ámbar saca chispa. Creo que era sí, ou porque tiña conductividade ou algo así, sí. Creo que ten que ver con iso. Coas propiedades físicas do ámbar. Bueno, que era Electra, e de aí ven electricidade. Por aquí tamén Proxecto Q, que di estréome, non serán simplemente as diferentes formas de desvelar, asumir, comprender a realidade, ciencia e poesía. Sí, claro, é que eu creo que son diferentes formas de facerse preguntas tamén. E, de alguna maneira, facerse preguntas é afondar no misterio, sí. A ciencia e a poesía, como interpretación da realidade, convivían na mesma figura do bruxo e o chamán. Sí. Sí, claro, a maxia e o pensamento máxico, claro, está tamén na base tanto da poesía e do canto. Supoño que se refire a iso, non? Nos cantos chamánicos ou de cuestións que eran, bueno, de alguna maneira podían ser protocientíficas, non? Sí, sí. Aquí Gonzalo contesta o que eu decía eu, no? Que o fruto do ámbar nun pano... Eso, cargas eléctricamente. Eso. Super curioso. Es que cérao, pero lera algo así, sí. É a propiedade física do ámbar. Claro, e ámbar en grego é Electra.
Claro. Eu quería preguntarche, porque falabas da relación esta todo este tempo da poesía coa ciencia. Un acontecemento de hai un par de anos foi que, bueno, ti és membro da agrupación astronómica IO e por parte desta agrupación houbo unha iniciativa que foi darlle unha estrela a Rosalía de Castro. Entón, conseguiuse hai uns anos que exista a estrela Rosalía de Castro, Rosalía. completo, non? Ou estrela Rosalía secas, non sei, non me acordo ahora Non, como quedara. Estrela Rosalía de Castro, Estrela Rosalía de Castro, e o planeta ten un exoplaneta detectado polo de agora que ten un nome precioso, a mí me parece moi bonito esa elección. Eu non participei nesa iniciativa, que é Ríosar. Sí. Sí, nada, entón, iso, facer un pouco esa reflexión sobre que tamén dende a agrupación que se reivindicaba moitas veces eses poemas que ten Rosalía referíndose ao ceo, a observación do ceo e as estrelas e as constelacións. Entón, que tamén, digamos, que estás facendo poesía científica. Que tamén, digamos... Que digo que tamén se pode considerar que esteas facendo poesía científica. Ou ciencia na poesía, digamos. Rosalía. Sí. Con eses poemas. A ver, eu creo que simplemente o que fai Rosalía é ter unha relación moi intensa coa natureza. A terra, ten os pés na horta, como digo, e a cabeza nas estrelas, porque de alguna maneira o ser humano estivo así durante moitas xeracións, non? Entón, ela describe o que ve, ademais a través de personaxes, non? Os seus poemas moitas veces son personaxes, en plan un que conta que fun polo vento, fun ao muiño do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire, e polo camiño vai falando das estreliñas que acompañan, non? Ata o muiño dos Castañares, por exemplo, non? Son poemas que sí é certo que nos que hai unha enorme pegada da natureza en todos os sentidos. Ten outros poemas nos que di que din que non falan os astros nin as plantas, pero que eu falo con todos eles, non? Ela fala con toda a natureza que a rodea, ela ou a voz poética. Se son poemas científicos, son poemas da natureza, románticos, e o romanticismo ten unha relación moi intensa unha identificación do eu coa natureza. Pero sí é certo que, lendo a Rosalía, creo que nos decatamos, porque eu sempre tamén a levo de exemplo, non? Porque fala das estreliñas, fala da lúa, de feito, fala coa lúa, non? Que se oíra e nos falara, moitas cousas lle dixera, moitas cousas lle contara, quere falar coa lúa, non? Que algo, vamos, dende os inicios, os albores da poesía, dende os haikus xaponeses ata Li Bai na China, a poesía coa lúa, non? O poeta coa lúa é unha relación moi intensa, non? Para min, chegar á lúa foi un acto poético, foi un feito poético da humanidade. Pero, volvendo a Rosalía, creo que nos dá un pouco a medida de que durante moito tempo, bueno, durante todo o tempo, a nosa especie viu o ceo e mirou o ceo e entendeuse co ceo. E somos das primeiras xeracións, desgrazadamente, que, comezando a entender, por exemplo, o que era unha galaxia, porque antes non se sabía o que era unha galaxia, eran simplemente moitas cousas aí, e había explicacións míticas, mitolóxicas e cosmogónicas para darlle un sentido, pero agora que empezamos a entender o que é unha galaxia, o que é un cometa, o que é, bueno, o sistema solar xa se sabe dende hai séculos, non? Pero agora que empezamos a ter un pouco unha medida, por exemplo, da idade do universo, sabemos que estamos nunha galaxia, nun lugar determinado, no brazo de Orión, que imos cara a constelación de Hércules, o sistema solar máis ou menos vai nunha dirección a tantos kilómetros por hora.
Agora deixamos de ver o ceo. E xa non podemos ver a Vía Láctea. E se preguntades, se facedes, dades clase ou, bueno, con quen vos relacionedes a vosa vida diaria, preguntades cantas persoas viron a Vía Láctea algunha vez, sobre todo se son novas, pero tamén de todas as idades a resposta é dramática. Case ninguén a viu en directo. Case ninguén sabe o que é a Vía Láctea, salvo por películas ou por fotografías ou... Pareceme... Bueno, e estes días que acaban de sair máis satélites Starlink de Elon Musk, con toda a ferralla e lixo que temos orbitando ao redor, que son miles e miles de restos de naves, unha luva dun astronauta que saiu voando no ano 70 e non sei que, ou 80 e non sei que, hai o resto dunha estación espacial, quero dicir, aí, de todo aí, non podemos ver o noso océano, que é un pouco tamén do que vai Ceos Galegos, ten esa reivindicación, a Agrupación Astronómica IO, non? Entre outras, ten esa reivindicación, que é unha reivindicación global de aprender a darnos conta de que a luz é contaminación tamén a que producimos en exceso e nos impide a relación que tivemos de sempre co noso universo, non? Sí, sí. Ben, estamos poñendo O por aí o directo. link do directo con Salva Bará sobre contaminación lumínica, que falamos un pouco máis en extenso disto e a verdade é que estivo moi ben. Claro, que é bastante terrible e penso que non está tan considerado como outro tipo de contaminación, non? Pero que é igualmente importante. Salva Bará creo que a persoa que máis pode saber en Galiza diso e que máis... Ten un libro fantástico, Salva Bará, maravilloso, sobre... Recomendámoslo no seu día, sí. Fixemos a luz. É unha pasada. Díxonos que se iba a liberar agora o copyright, se non me equivoco. Entón que podía ser accesible. Sí, supoño que sí. Di aquí María Oliña, os pés na hora e a cabeza nas estrelas. Na horta, creo que eran. Sí, cos pés na horta e a cabeza nas estrelas. Sí. Os pés na horta e a cabeza nas estrelas. Pois, se che parece, bueno, saíndonos un pouco disto, comentando un pouco ao principio que decías sobre, que falábamos un pouco sobre ciencia ficción, puñamos así algúns exemplos. Ti és lectora de ciencia ficción? Gústache a ciencia ficción? Non son unha gran lectora de ciencia ficción, non teño moitas eivas aínda, moitas lagoas. De feito, mira, no chat de IO, agora que mencionabas, estes días que falábamos do de Starlink e tal, non? Que se viron dende onde eu vivo, dende a Coruña, viuse o tren de satélites, é espectacular ver o tren de satélites, parece un tren de estrelas que se move, pero é terrible tamén. Alguén falaba, unha compañeira dicía que Isaac Asimov, precisamente nunha novela que se chama The Martian Way, que se traducía en castelán como A lo marciano, que eu creo que sería en galego algo así como a marciana, sí? Como o xeito marciano, non? Sí, o xeito marciano, xusto, a marciana, sí. O xeito marciano, a marciana. Pois que ofrecía como unha especie de solución a ese problema, non, do lixo e da basura espacial, non? Que son contos de ciencia ficción e eu, por exemplo, non lín ese libro. Teño moitas eivas e moitas lagoas. Lín cousas de Úrsula K. Le Guin, lín cousas de Stanislav Lem, xa mencionei a Ray Bradbury, cousas de, non sei, pero é certo que aínda me faltan moitas lecturas. Interésame o xénero, interésame os contos, e de feito escribín algunha cousiña que linda un pouco con iso, coa ciencia ficción, pero realmente o que vin máis foi cine de ciencia ficción. Si vin máis cine. Vin, non sei, Solaris, ou que penso que, claro, tamén influen moitísimo. Solaris, bueno, baseado en unha novela de Lem, pero o Contact, baseado en a novela de Carl Sagan,
creo que fun máis espectadora de ciencia ficción que lectora. Sí, non sei até Ciencia que punto ficción non é tamén rusa. como unha cosa un pouco xeracional, ¿no? Que decías antes das que nos criamos con Carl Sagan, ¿no? O da ciencia ficción. Que A xeración? fascinación pola ciencia e o gusto tamén pola ciencia ficción, creo, ambas cousas. Que é xeracional? Pregunto. Sí. A mí pareceme que sí, quero decir, creo que a nosa xeración, as nenas de Carl Sagan, ¿no? Como que medramos xa con esa un pouco con esa falta de prexuízo se cadra, ¿no? Cara a ese tipo de temas. Sí, claro, estivo logo toda a saga Star Trek, Star Wars, a ver, que Star Wars non é ciencia ficción, fantasía, pero non quero entrar en É Star fantasía Trek, espacial, Star ¿no? Trek sí é ciencia ficción, é máis ciencia ficción, non quero entrar en disquisicións con ese tema, por se hai No, sensibilidades. vai haber sensibilidades por aquí, xa che Claro, digo. claro, igual hai sensibilidades, entón, Seguramente. eu son fan das dúas, gustame, pero bueno, considero que unha é máis científica que a outra. Pero salvando iso, claro, creo que sempre tivemos xa a idea da narrativa integrada coa ciencia ficción. E creo que a ciencia ficción é fundamental, eso sí que é certo, na nosa recepción da ciencia. Sí que creo que fixe un grandísimo papel e, de feito, bueno, que non é que o pense, que hai grandes divulgadores como Borja Tosar, que fala moitas veces non da importancia da ciencia ficción mesmo nas investigacións máis punteiras, non? Que se levan adiante hoxe en día e que son homenaxes claras á ciencia ficción. O feito de ir á Lúa sen Xulio Verne, sen Georges Méliès, probablemente tampouco sería igual algo que estivese na axenda do Homo sapiens xusto agora, non? Creo que todos esas narrativas sementaron moito a gana de sair, non? Iso é a ciencia ficción rusa. Eu sempre falo, a ciencia ficción rusa e o cosmismo ruso creo que foi fundamental para a carreira espacial. Creo que son os xenuínos creadores e sementadores das ganas de sair ao cosmos. Non sei se polo frío, non sei se polo... Di aquí Adrián que as espadas láser existen. Creo que eso era como para argumentar que Star Wars tamén era científico, ¿no, Adrián? Sí. Sí, no, sí, seguramente algo científico ten Star Wars. Sí, algo. Eu tamén son fan das dúas, pero a ver, realmente son máis fan de Star Wars que de Star Trek. Eu vin máis Star Wars que Star Trek. Vin máis Star Wars que Star Trek. Creo tamén que porque Star Trek nos queda lonxe xeracionalmente tamén, ¿no? Probablemente. Pero recoñezo que é fantasía. O sea, non... Quero decir, o meu amor e a miña cousa infantil con Star Trek, con Star Wars non me quita de facer unha valoración obxectiva do tema. Sí, totalmente. Pasando un pouco da ciencia ficción e da ficción científica á divulgación, segues proxectos de divulgación? Segues divulgación científica en galego? E se é así, que influencia crees que poden ter na túa obra? Sí, claro que sigo divulgación científica en galego e celebro moito que sigan proxectos adiante como a Balea Vermella e outros, non sei, podería mencionar Efervesciencia, creo que é un clásico. É curioso porque creo que moitos deles comezaron en formatos tipo radio ou non un pouco máis, ás veces, marxinais. Na televisión custou máis que entrase, penso, non? Na literatura tamén vai custando, pero vai entrando, xa hai coleccións en grandes editoriais en galego que xa apostan claramente pola divulgación de ciencia e iso é unha espléndida nova porque quere dicir que se vai normalizando e vai entrando xa e permeando todas as canles de comunicación, non? Que xa non se pensa que a ciencia non se pode escribir nin dicir en galego, porque parecía que había unha especie de, non? Que en galego non se pode, non se pode falar de física cuántica en galego, ou que pasaba? Había como, non? Parecía que non.
Que o galego Sí, só sí. servía para falar de outras cousas, pero non de De feito, conceptos. no anterior directo que falamos con Xavier, non sei se ibas comentar xa a ti. Sí, era eso. Pois Sí, comenta, sigue, sigue. comenta, sí, No, sí. no, no, sí, sí. Di. No, Non, nada, que... que eso. Di, Sí, Javi. sí, di ti. Que estaba pensando completamente. Nada, que comentaba no anterior directo Xavier Cid tamén que non sei se era o presidente dun colexio profesional ou algo así. Ou Dunha AMPA, dunha AMPA, sí, sí. que fixeron as declaracións moi desafortunadas, ¿no? Dicindo que había que ser serios e, polo tanto, había que dar ciencias en castelán, ¿no? Que non se podía dar ciencias en galego. Claro, facíamos a broma, ¿no? De que os científicos do CERN están falando en galego e están facendo ciencia en galego, pero o presidente da AMPA opina que isto non é serio. Bueno, é que sí, é que hai moito prexuízo aínda con iso, sí que o hai. Sí que o hai, é terrible. Aí xa non creo que hai, Son non hai que moitos ter. factores. Sí, moitos Ui, factores, pero para expresar calquera cousa. Porque, claro, obviamente é un dialecto, entón non vale, obviamente, bueno, entre aspas, claro, pero está ese prexuízo aínda moi presente. E es que está aquí o neno, perdón, que non te preocupes. Faltaba máis. Estáme baixando moito a luz, pero bueno, vou me quedar así, un pouco así escuras, que tamén se está ben. Dicía iso, que existen moitos prexuizos e que me parece terrible que se pense aínda que non se pode dar matemáticas ou estudar calquera tipo de cousa, ou tecnoloxía, ou inteligencia artificial que fale galego, non? Iso é non sei, pareceme triste e pareceme que non se pode ter piedade con ese tipo de pensamentos. Non, zascas e zascas. Co tema este que comentaba Iria da divulgación e das obras que existen, non crees tamén que hai como... Bueno, digamos que aínda está iniciándose todo isto, non? No noso idioma. Pero non crees que hai tamén como unha fenda de xénero? É dicir, porque xa hai bastantes obras divulgativas en galego, pero eu polo que estiven observando para facer este directo, a maioría son homes. É dicir, e as editoriais o que publican maioritariamente son homes. Entón, iso, digamos que ti, que és unha persoa que toda a súa obra pois está aí a ciencia permanentemente, ten esa presenza, eu penso que se nomeamos a xente que coñece un pouco o mundo, se lle pedimos que nomeen a alguén, igual nomean a Estíbaliz Espinosa e xa. É dicir, o resto igual, pois, dime unha persoa de ciencia que escriba libros en galego. Moita xente dirá Xuxo Mariño, Xosé Mariño, sí. pero claro, Castro Cadulla. claro, vamos falar de homes, maioritariamente. Ti, Sí. como ves isto dende a tua posición? A ver, que eu non sei, non teño agora unha idea clara, estaría ben ter mirado o dato, dese, por exemplo, non sei, no ámbito anglosaxón, tamén existe esa diferencia, non? Ou no ámbito, pois, en castelán ou en portugués, se existen tamén esa diferencia no ámbito do que se considera cultura científica, non? Ou divulgación de ciencia. Pero Incluso sí na que... ciencia ficción que falábamos antes, que Sí. a maioría de autores son homes. Sí que é certo. E estou pensando en, antes me preguntabades por divulgación científica, estou pensando en Naucas, por exemplo, que foi unha plataforma, é unha plataforma de divulgación de ciencia que colleu moita forza, que comezou en internet así dunha maneira, pois tamén de 4 amigos, pero amigos eran tamén maioritariamente homes, e ese penso, pois, na divulgación científica de referencia é máis difícil
É certo, eu sigo moitas contas, por exemplo, en Twitter, que eu nunca uso para discutir ni para meterme en lea ninguna. Para min é maravilloso, porque para mí é como un agregador de noticias, non, de novas e de cousas que me interesan e de artigos. E sigo a moitas mulleres astrónomas, por exemplo, non, que fan divulgación. Trato de seguir a moitas mulleres que fan divulgación, tamén de bioloxía, que tamén me interesa, ou de neurociencia, pero é verdade que os primeiros en seren vistos e en seren publicados ou en ter podcast ou iso, é verdade que son eminentemente masculinos. Existe esa fenda de xénero. Supoño que porque, claro, a fenda vende máis profunda, vende máis aló, non? Está esa idea de que aínda, non? De que as ciencias son cousas de rapaces, non? Mais de rapaces, que creo que eso está superado porque hai moitas mulleres en ciencias, non? Sí, sí, claro. Pero non só xa estudando, senón... Pero digamos que a parte da visibilización ou a parte dos postos máis visibles, refírome aos altos postos de dirección ou as cátedras ou etcétera, o teito de cristal penso que segue existindo, esa outra metáfora que usamos tamén. En este caso, igual, tamén pode influir, non? O feito de que a voz dun home en ciencia parece que soe máis a autoridade, aínda. Sí, sí, seguramente. Antes de nada, perdón, agradecer a Quecheira Papá que chegaron aí 2 minutos, aí, moitísimas grazas por esa raid. Estamos falando con Estíbaliz Espinosa sobre ciencia e literatura, sobre a relación entre ciencia e literatura. Saudamos a Quecheira Papá porque tiveron tamén un directo que foi unha mágoa que nos coincidira con Né Barros, que seguramente estivo fantástico, non sei se nos queres comentar aí polo chat, e senón nos verémoslo en diferido porque non nos vai quedar outra, pero iso, se a xente que chega desde a Quecheira Papá, se vos gusta do que estamos falando, queredes darlle aí a seguir a Balea Vermella, pois agradecémolo moito. Moitas grazas. E hola, que cheira, papá. Vale, se queres seguir, Iria. Sí, ben, vou pasar a seguir, entendo que nos saltemos a orde, Javi. Perfecto, sí. Vale. Tamén nos interesaba moito a tua participación no ciclo Estrelecidas, que era un ciclo de charlas sobre ciencia, arte e igualdade, que finalmente se publicou en formato libro con outros textos teus, co título de Curiosas na Lúa, que foi o que amosamos antes. Podes nos falar un poquinho deste proxecto? Sí, foi un proxecto que presentei, bueno, un concurso de ideas que organiza a Diputación da Coruña, o concurso de ideas Luisa Villalta, e na segunda edición presentei un proxecto que se chamaba Curiosas na Lúa, efectivamente, aí estás amosando esa foto da portada, teño por aquí o libro, o libro coas charlas, saiu nunha tirada moi pequeniña e non está así moi disponible, digamos, aínda, espero que o estea axiña mellor. Pero, bueno, o proxecto consistía en 4 intervencións por unha cultura científica con pegada e voz de mulleres, era o subtítulo. Bueno, consistía nunhas charlas que chamei Estrelecidas, collendo esa idea do verbo estrelecer, que irá aparecendo estrelas, non? Na noite, como unha maneira de tamén metaforizar a idea de que se vayan aparecendo pois mulleres que sempre estiveron aí na ciencia, non? Como as estrelas que sempre están aí, non é que aparezan na noite porque antes non están, senón que na noite o que se fai é a oscuridade que nos permite velas, pero sempre están de día e de noite, pois igual moitas mulleres que sempre estiveron, non? Que sempre achegaron ideas, contribucións importantes ao pensamento da ciencia ou da arte ou da literatura, que estaba aberto a todo,
de aí o título, non? De Estrelecidas. Foron uns ciclos que se celebraron na Domus no 2020, en febreiro do 2020, e que, bueno, foron esa primeira parte do proxecto. Teño que abrir un momento a porta ao meu fillo maior. Sí, por suposto. Perdón. Faltaba máis. Aproveito para darlle as grazas a Gonzalo que me estaba dando feedback de que se me escoitaba baixo. Sí. Creo que era porque estaba moi longe do micro. Agora mellor? Sí, eu penso que sí. Vamos, eu escoito mellor. Vale. Nada, aproveitamos tamén, se queres... Estaba como longe, sí, creo que é a posición do micro. Perdón, que estou facendo ruido. Nada, non te preocupes. Hola, Cambiant, que tal? Benvido. Estamos falando con Estíbaliz Espinosa sobre ciencia e literatura e foi agora abrirlle o seu fillo a porta, así que ven agora, non vos preocupedes. E di aquí vea que un saúdo tamén a Perdón. Nada. É que isto de estar aquí na casa e que todo o mundo dependa de min, pois é como queren a cea, que... Javi, pero isto supera a prol de incluir o familiar e o doméstico e os cuidados nas retransmisións. Sí. É que mira, comentaba agora Bea o tema este de Recuncho Gamer de Iago, que non sei se foi un par de semanas, el fai directos as fines de semana tocando, a xente pedimoslle cancións e el como que as versiona. É moi bo porque creo que foi a súa parella que lle pediu que se podía abrir a porta que viña non sei quen. Entón, escribiulle ela polo chat que se podía abrir a porta. Entón, un minutiño e marchou e volveu. Así que, con total normalidade que... A ver, perdón, decideme se mellora agora. Sí, eu penso que sí, sí. Vale. Eu quería coller de paso unha lámpada, pero non atopei para alumear un pouco, pero bueno, é igual. Estou aquí falando na semioscuridade. Non te preocupes, xa estamos rematando, así que non te preocupes. Non, pero non pasa nada. Bueno, nada, falaba de Estrelecidas, o de Curiosas na Lúa, bueno, que foi ese proxecto que consistiu nun primeiro ciclo de charlas, de ciencia, literatura e arte, cine tamén se abordou, e despois había este libro que recollía esas charlas, unha canle de YouTube tamén que recolle varios vídeos que teñen que ver con ciencia e con cultura científica, con isto que estamos a falar, é unha actuación, un recital de textos e música que se celebrou no Acuario en Finisterrae na Sala Nautilus para pechar ese ciclo. Entón, Curiosas na Lúa é o libro que recolle as charlas, os parladoiros, como os chamei, nos que houve convidados como Laura Morrón, por exemplo, que é directora de Nextdoor Publishers, publicou este libro que teño por aquí, A hombros de gigantas, que é científicas en verso, que son haikus de mulleres que se dedicaron que se dedicaron e se dedican, algunhas están vivas, a ciencia. Ela falou de mulleres na Lúa, fixe unha charla moi interesante con Borja Tosar. Veu tamén Castor Rivadulla, Marilar Alexandre, Joana Magallán, Laura García Bello e José Edelstein. Foron eses 7 os convidados. Teño aquí o... Todos me boicotean. A gata aquí tirándome cousas. Se ve por aí. E nada, o libro recolle esas charlas, eses parladoiros con imaxes de Sandra García Rey, coas fotografías que se sacaron, algunhas. Tamén algúns textos meus que teñen que ver con todo isto, sobre literatura e ciencia, ou sobre meteoros e poemas, ou sobre... Non sei se se corta un pouco, Estíbaliz. De cuestións sobre literatura e ciencia. Estáse cortando, que estou... Sí? Houve aí un momento que non se... Se ralentizou un pouco, non? Sí.
Pois non sei. Non sei se a Gata non está facendo nada. Non te Non, pois preocupes. dicía iso, que o libro recolle as charlas e recolle tamén textos meus de pequenos ensaios sobre ciencia e literatura. O libro, Ben, e xa como de última Curiosas na Lúa. pregunta, sí, poñíamos antes por aquí tamén a portada. Pois un pouco para pechar tamén, eu era unha cosa sobre a que tiña moita curiosidade, que nos falaras, nada, 2 minutos da túa faceta como cantante. E que relación ten isto tamén co coñecemento científico? Polo que decías antes de Pitágoras, a música, as matemáticas. Sí, nada, pois hai moitas cousas que fago de maneira un pouco autodidacta. Sí, porque non son física de formación, nin nada disso. Igual me dá tempo. E o canto tamén, de alguna maneira, comecei dunha maneira autodidacta porque lembrome sempre cantando, dende moi pequena, non? Igual que escribindo, primeiro empecé cantando. Entón, a música para min sempre foi unha parte sustancial, non? De feito, considero que a literatura e a poesía é unha voz, é unha perspectiva, non? Lograr unha voz propia, un ton de voz propio, unha perspectiva que para min é a perspectiva cosmonauta, non? Ou a perspectiva órbita, que é a de vernos a todos dende fora, non? No caso do canto, pois non estudei no conservatorio, como o meu fillo que acaba de chegar agora que chamou a porta dentro do conservatorio, el sí, el estuda contrabaixo, pero eu non estudei no conservatorio e o que facía era simplemente cantar porque era unha plasta e tiña unha guitarra e saqueille aí pois notas inventando ou porque me amosaba, me aprendían a facelo, pero non teño estudos regrados de canto nin de música. E o que fixen foi entrar pois noviña a coros e así fun aprendendo a ler partituras. Oi, córtase de novo, Estíbaliz, non estamos escoitando o que dis. Cursos de canto. Xa, si houve algún problema de conexión. Sí, agora o que dixeches non me escoita. Agora sí. Sí, xa vin que se perdeu. Non, pois debe de ser algo da wifi. Dicía que entrei moi nova nun coro, en distintos coros, con 20 anos, entón aí sí aprendín a ler partituras e canto lírico e sí fixen cursos. A relación coas matemáticas, sí, existe, claro, a música e o ritmo, non? Os ritmos primordiais son patróns numéricos, bueno, os compases, non? Nos que se miden as partituras son numéricos, pero xa non só iso, a frecuencia, por exemplo, o timbre, a frecuencia a que cantas ou a que emite un instrumento, unha nota, é medible, non? Físicamente e, de feito, bueno, pois hai xente que fai arte incluso con iso, non? Que fai formas con area ou iso segundo a frecuencia da música, non? Existen intervencións artísticas nese sentido que recollen a frecuencia musical e a transforman en algo artístico, a parte da propia arte musical, non? Non sei se me estou explicando, pero, bueno, creo que non dá tempo. Sí. Para min, a música non a relacionaba moito coas matemáticas cando empecé a cantar, ni moito menos, pero sí é certo que despois tiven que dar un curso unha vez sobre música e matemáticas e documenteime moito sobre o tema. E realmente, claro, a relación que existe entre a frecuencia, entre o son, os patróns, os compases e os números é tremenda, non? As matemáticas realmente son a linguaxe, non, do universo e mesmo de algo como a música que é tan intangible e tan inexplicable ás veces, non? Para min, eso sí que é misterio, a música, non? Para min a música sí que é algo
bueno, creo que era Borges que dicía misteriosa forma del tiempo, non? Se refería así a ela. Non sei, para min cantar é algo enormemente atávico. E cando ás veces me preguntan que prefires recitar ou cantar, ou que che gusta máis, ou, bueno, gústame todo, pero, bueno, segundo e como, pero cando un canta, creo que está completamente espido. E hai unha comunicación directa entre a voz cantada e a natureza. Non sei, hai pouco tiven que presentar un libro de Endrita, de Paula Luís. Estiven en Santiago, non? De Compostela, nunha horta, na Horta das Chás. Estábamos ali debaixo dunha árbore e dixen o que me apetece cantar diante da xente, non? O que me sae é cantar. Cantei un fragmento dunha aria de Händel, Ombra mai fu, que fala dunha sombra dunha árbore, non? É como unha oda a unha sombra que lle está dando unha árbore. Porque o canto pareceme que ten unha, non sei, falaban da música das esferas, non? Mesmo Kepler, mesmo grandes científicos da historia, Kepler falaba da música das estrelas, non? Querían atopar a sinfonía do universo. Creo que é algo enormemente poético tamén. Creo que o primeiro acto poético que cometemos é mirar as estrelas, a nosa especie, non? Creo que mirar as estrelas é o máis lírico, o primeiro que facemos, levantar a vista e ver un ceo incrible estrelado ou con un rayo verde, se temos esa sorte, ou co arco da vella, ou coas nubes, non? É un acto poético en sí, pero cantar e buscarlle a armonía a iso, non? Que exista, buscarlle esa armonía como a pode ter unha peza musical, creo que é unha das grandes procuras e unha das grandes características da nosa especie, que é un pouco collida polos pelos, porque non hai sinfonía no universo, non se transmite o son que saibamos, pero, bueno, sí é certo que a NASA recolle, é verdade, a NASA recolle sons de, por exemplo, auroras en Xúpiter ou, non sei, o centro da galaxia que ten un furado negro e os transforma, son radiacións, e as transforma en son. Entón, estamos aínda nesa procura, aínda hoxe en día, non? Algo como a NASA aínda está tratando de buscar a armonía e a sinfonía do universo. Paréceme enormemente fermoso, moi fascinante e que nos define moito, non? Somos animais musicais, somos animais estrelados e creo que unir ambas cousas, e somos animais de palabra tamén, non? Unir todo iso creo que cifra un pouco parte do que nos caracteriza como especie. Ben, hai un par de preguntas. Antes que nada, despedímonos de Adrián, que creo que ten que marchar. Sí, moitas grazas, Adri. Sí, Adri. Grazas, Adrián. Pregunta por aquí, Gonzalo, se estiveche no coro da Rá. Non. O coro da Rá está en Santiago, que eu saiba. Non, eu estiven sempre en coros da Coruña. Estiven no coro de cámara, en Madrigalia, no coro da Sinfónica moitos anos, en Aisis, no teto vocal. Estiven en moitas formacións corais, pero non no coro da Rá. Escoiteinos, que son moi bons, escoiteinos unha vez na Cidade da Cultura, estivo o coro da Rá, pero creo que están, a ubicación deles é Compostela, eu sempre vivín na Coruña. E despois por aquí Gonzo tamén di que son a nosa linguaxe de interacción coa natureza, incluindo os procesos neuronais activos e pasivos. As matemáticas, digo. Con respecto do da NASA, comenta tamén que o que fai a NASA é que transcriben ondas electromagnéticas de xeito arbitrario ao noso espectro sonoro. Sí, non ten máis valor que o anecdótico. Entendemos, pero bueno, ten así como gracia, non? Sí, claro, fainos gracia porque, claro, escoitar, sí, son ondas electromagnéticas, son eso, radiación,
que se transcribe, creo que lle chaman sonidificar, non? Que transforman a algo que poidamos escoitar, non? Porque só escoitamos unha franxa do amplo espectro, non, de ondas, igual que sobemos unha franxa do espectro electromagnético, non, bueno, de todas as ondas que existen, sobemos unha franxa que é o espectro de luz visible para nós, pois igual co son, e claro, transformano en algo, bueno, audible. E para min é de agradecer, porque é unha maneira de achegar e de creo que se iso fai que a xente empatice un pouco máis co coñecemento, con algo que parece árido e que para min non o é, como é a astrofísica, non? Creo que estará ben. Creo que está ben que se fan esas iniciativas, non? Eses achegamentos de transformar en algo audible, como patróns de son, unha aurora de Xúpiter. Creo que son boas iniciativas de hibridación e que, bueno, esas e moitas outras, non? Que hai de intervencións artísticas en ciencia, non sei, hai cada vez máis iniciativas, non? Nese sentido, e creo que son benvidas porque achegan mellor a ciencia, non a sitúan só no laboratorio e lonxe do mundo, non? Que creo que é algo importante. Creo que traer o laboratorio ao mundo e facernos ver que o mundo é un laboratorio, que o noso cráneo tamén o é, e que creo que é interesante, non? Que non exista esa separación. Non está o bar e logo ali lonxe o laboratorio. Creo que vivimos nun mundo que é experimental constantemente. Sí, sen dúbida. Non quería que sease como menospreciando, eu para nada entendín iso, Non, eu tampouco, non. Era unha cuestión, claro, que cando dis que non ten máis valor anecdótico, refires que unha que non é cierto, claro, que non... Claro, pero evidentemente non... Sí. Vale, non só iso, claro, logo pasa, claro, ten un perigo tamén, isto que pasa un pouco o mesmo coas recreacións artísticas, por exemplo, en astronomía, que se usa moitísimo para entender o que é un exoplaneta, non? Entón poñen pois recreacións artísticas de como poden ser planetas exosolares. E claro, logo a xente se cree que iso é así, non. Obviamente non, porque non se poden ver. Son recreacións artísticas, e recreacións artísticas hai que collelas pois como que son, como arte, non? Como unha pequena fantasía. Entón, neste caso, pois é unha recreación sonora, non? Entendo. Da mesma maneira que, bueno, que non hai que tomala como algo científico, non? Como que eso está soando así. Claro. Sí, aquí xera papá un pouco para pechar xa, non? E falando do son, que comenta que gusta escoitar a Estíbaliz, que voz. Sí, a min dá moito. Moitas grazas. Eu, como persoa que fala... Como? Moito, que me dá moita envexa a túa voz, que como persoa que fala habitualmente en medios, dá moita envexa a túa voz. Pero me xa guai, é sana, o sea, non me vas cortar a gorxa. Non vou ir a túa casa a intentar secuestrarte, suplantarte en nada, envexa por guai. Sí, eu suscribo o comentario tamén da Quecheira Pava. Sí. Bueno, Estíbaliz, pues nada, 1.000.000 de gracias. Grazas a vos, seguide... Que para min foi maravilloso e creo que nos saímos un pouco do rollito que nos estábamos marcando últimamente, non? Pero que para ben. Sí, super interesante. O que dixetes algo antes de Carl Sagan ao principio, para min tamén foi moi especial porque algunhas desas nenas de Carl Sagan acabamos co dente de león tatuado, que nos... ¡Ah! ¡Qué bonito! Me di que si é unha neurona, non o fixen con esa intención, pero sí que parece unha neurona e tamén me mola que parece unha neurona. Claro, está guai. Qué bonito. Bueno, hai tamén unha conexión entre as neuronas, bueno, volvendo así a cousas das que falei igual xa antes, pero hai unha similitude, non? Entre a malla, creo que non o dixen, non? Entre a malla cósmica, din,
ainda que isto pode ser un pouco superchería, un pouco magufada, entre a malla cósmica, entre a disposición, cando fan imaxes bueno, en realidad non son imaxes, tamén son recreacións artísticas ou traduccións, non? Das estructuras das galaxias, coa malla neuronal, é dicir, coa disposición das neuronas. Porque ao final penso, non? Que as estruturas seguen patróns que moitas veces poden resultarnos similares e parecidos. E logo que os seres humanos temos moita tendencia ás pareidolias, non? A ver cos patróns coñecidos onde non os hai, dende as formas das nubes ou a ver caras nas vetas da mármore, etc. Pero que bonito que se pode aparecer, non, un dente de león, un mexacán, creo que en galego, unha palabra un pouco máis despectiva, menos bonita que dente de león, un mexacán, que un dente de león se pareza tamén a unha neurona, e unha neurona tamén se parece a unha galaxia, de alguna maneira, non? Que exista esa conexión entre eses mundos. Pero que bonito esa tatuaxe, que chula, non? Sí, sí. Vou facer publi de Old School Tattoo, que son moi bons. Se vos queres facer un tatu de verdad, mola moito. Onde está? Está en Santiago, non? Sí, en Santiago. En Santiago. Así que nada, creo que podemos deixar aquí. Agradecerche moitísimo que te pasaras e que colabores con esta iniciativa. E nada. E pedimos perdón ao teu fillo pequeno por roubarlle a mamá aí durante este tempo. Nada, non vos preocupedes. Sabemos que son horas pouco conciliables para a vida familiar. Xa non lo dixo alguén tamén algunha vez. Non, bueno, é normal, pero bueno, quero agradecervos moitísimo, Iria, Javier, Balea e Vermella, ou Vermella e Balea, que me convidarades, que teñades esta iniciativa. Antes, bueno, non me explayei moito no tema da divulgación e do que me inflúe na obra, pero sen dúbida, sen todas as iniciativas de divulgación que se están facendo dende hai algúns anos, supoño que non tería escrito ou non seguiría interesada en todo isto, e creo que é fundamental o labor que fan iniciativas como esta para espallar e concienciar, non, dunha cultura da ciencia en galego e universal, non? Porque, a fin de contas, o galego é célula de universalidade, así por citar as Irmandades da Fala, así, o remate. Entón, creo que é moi bonito, moi chulo o proxecto que facedes, o formato que escolledes, e os invitados que levades, non por min, síntome moi agradecida e moi honrada. De verdade que sí, agradezo moito. Pois agradecidos e honrados estamos nós tamén por que viras hoxe a Balea Vermella. Moitísimas grazas, Estíbaliz. Moitísimas grazas. Longa vida e prosperidade. Igualmente. Boa noite. Boa noite. Agur.